Boiro converterase esta fin de semana en sede do baloncesto de primeira. O pabillón da Cachada acollerá a primeira xornada da Liga Nacional Indoor de 3x3. É un orgullo, a min tan pronto me comentaron da posibilidade de participar en esta liga e sobre todo que sea a única sede de Galicia, que seamos nós, Boiro, pois, evidentemente desde o Concello pois, non podía ser de outra maneira que a resposta fora afirmativa, non? A realización deste evento, deste fin de semana de baloncesto, desta nova modalidade, repito, tan bonita, tan apaixoante. Na competición que dará comezo o sábado a partir das 3 da tarde participarán 10 equipos femininos e 12 masculinos procedentes de toda España. Son partidos a 10 minutos, moi intensos, ataque e defensa continuamente, e moi exigentes físicamente. Moi bonito de ver tamén, porque é moi dinámico, e nada, en Boiro pois vamos a ter esta primeira xornada de Liga no pabillón da Cachada, o sábado pola tarde e o domingo pola mañán. O sábado empezará a competición cos grupos dos equipos femininos ás 3 da tarde, e a partir das 4 da tarde iniciará o grupo masculino e iramos simultaneamente a partir das 4 xogando nas dúas canastas. Nesta liga iniciada o pasado ano participan equipos de diversas comunidades autónomas. O Santa Baia será a única representación galega. É a primeira competición a nivel nacional de 3x3, é un deporte, como ben comentou Guillermo, que é un deporte que está totalmente en auge. Nos ao viaxar xa o ano pasado por toda España xogando esta competición estamos vendo que realmente en outras comunidades ten moita presencia. Para nós é un orgullo, digamos, dentro do que é o Concello de Boiro ter un clube como o Santa Baia, que é o primeiro clube de Galicia e que é o único clube que vai a competir nesta competición.